Ei, xente, ei. Bueno, aquí tenes un pouco máis. Mirade, están aquí conspirando aí entre todos aí, non? A Diputación Maior, estes os participantes aí atendendo o border aí en maio de 1980. Foron por aí. E bueno, mirade. Vou a tocar os restos do muro de Berlín. Estou camiñando. É para que vexades ben, aí o tendes, mirade. Remains of the inner wall. Aí atendes, the street of 3 meter high. Non ten 3 metros nin de coña, pero bueno, non ten 3 metros porque o deberon de picar ou algo, ou reconstruir, pero mirad. No boito desbloqueado. Toquei o muro de Berlín, os restos do que quedan do muro de Berlín. Ali sí que hai 3 metros de alto. Este debe de ter 2 metros porque o resto que lle sigue, fijadevos, mirade. Vedes? O anaco ese, o puzzle ese, pois ese é 1 metro de alto. Entón, isto ten 2 metros. Vamos a seguir camiñando por aí abaixo a ver que pasa.